Pues o filme, que como ben di o título, titúlase Malencolía, que é algo así como o estado de estar felizmente triste, é algo un pouco do que trata da película, dos tipos, diferentes tipos, estados de malencolía, a melancolía dun lugar, a melancolía dun tempo ou a melancolía dunha persoa. Todo eso nun batiburrillo así dunha historia que trata un pouco o tema do xénero a través do terror e da tradición oral galega do medo e ao mesmo tempo con algo de humor tamén. Eu fago un cine que a mí me gustaría ver como espectador, entón fago o cine como eu o concibo dunha maneira pois máis honesta ou tratando o espectador dunha maneira que eu penso máis intelixente, non tratando como se fora así un ser o que lle tes que dar todo masticado, como se fora parvo, non? Gústame pensar que o espectador é intelixente e tratalo con sutileza. Lembraste de min? Non. Pero sabes quen son? A tía Mariña. Está un día boísimo. Vayamos á praia. O que máis me gusta é poder facer cinema na miña lingua, na lingua que me apetece facelo, e sentirme libre para poder facelo e que chegue a todo o mundo. Non hai nada do que me sinta máis orgulloso que proxectar unha peli miña fora de España e cun público vendo subtitulado pero escuitando galego fora de España, pois para min é algo, bueno, pois do que me sinto moi orgulloso, pero limitacións poucas son as, creo que son máis ben autolimitacións que nos poñemos nos mesmos ás veces, pensando que por facer cousas en galego ou linguas minoritarias non podes chegar, pero realmente do que se trata de ter a calidade suficiente para que sexa interesante nos procesos creativos. Se as cousas son boas en calquera lingua, en calquera lugar. O que renuncias un pouco a chegar a moitos públicos, ás veces o gran problema é a visibilidade, que sempre chegas a cines de arte e ensayo, a museos, a como públicos máis pequenos, pero bueno, a min gustaríame chegar a maior cantidad de público posible, pero sin ter que renunciar a cousas que para min son irrenunciables, como a calidad dun cinema ou a miña concepción do cinema ou a miña liberdade. Se para chegar a moito público teño que renunciar a miña maneira de concebir o cine, entón non me interesa, prefiro chegar a menos público. Pois a verdade é que agora mesmo está como increíblemente ben valorado por o efecto do novo cinema galego, é algo que resulta extraño ás veces, non? Que te pregunten en Brasil que está pasando co cinema galego, que te pregunten en Francia que está pasando co cinema galego, pois é algo que aquí non se valora o suficiente, pero que ten unha importancia que non é nada fácil de conseguir e que creo que é un momento histórico onde hai moitísimas directoras mulleres e directores homes que están facendo un cine moi valioso e moi valorado fora das nosas fronteiras, e creo que é algo excepcional que non sempre ocorre, e que temos que estar orgullosos disso.